Había tempo que as campás deixaran de soar. Dende que marcharon eles, escoitase unha e outra vez. Cada vez soan máis lonxe. Antes anunciaban a morte de alguén. Pero dende que comezou a guerra, os mortos xa non contan. Hai que recoller a roupa. Coido que vai chover. Como sigas tirando pedras, sabemos de acabar fusilados. Leva 3 días así. Vai non meter en problemas. Está falando co de arriba. En código Morse. Fixo a primeira comunión aos 10 anos, vestidito de branco. Sempre foi católico. E como ten cabeciña, non comprende como agora se cambiaron de bando. Hai que dicirlle algo. Pois xa falei con el, non sei que máis quer que lle diga. Pois non sei ti, pero como siga con esa teima, igual a próxima pedra caia na cabeza. Hai polo menos 25, doutor. Dispararon ya todo o que atoparon. Dixeches que había 4 ou 5 feridos. O que levo no peto non chegará para curar a unha aldea inteira. A situación é moi perigosa, doutor. Non queríamos asustalo. Viría se lle dixésemos que eran tantos. O que levo non chegará para todos. Pois daquela hai que volver. Non podemos. A estas alturas xa saberán que fun con vos. Iremos a Cereixido. Teño ali unha sobrinha que poderá darnos máis medicamentos. E dille que deixe de tirar pedras. Veña, vamos. Por si non las encontra polo camiño. Que lle había de dicir a vostede que había de acabar nunha guerra. Antes de estudar nos libros, para qué? E a ti, que habías de acabar aquí? A mí xa me decía meu pai. De rapaz, a este paso usted vai acabar en guerra, seguro. Matouse. Deixouse morrer, que é o mesmo. E ti que é sacristán? Ti por que loitas? Para que loitarás, non? Pola tua moza, pola República. A mí non me deixaron elixir, dixeronme que tiña que loitar. Se me deran a elixir non loitaba. Falta moito para a casa da súa sobrinha. Non. Está preto. Non me foda, doutor, non me foda. Baixa arma. Como se lle ocorre traernos aquí? Viría se o soubeses. Que pasa? A sobrinha. Que é falanxista. Valos matar? Baixa a arma, ó. Que pasa, que as súas mentiñas son diferentes ás nosas? É a súa sobrinha, hostia.
Que hora é? As 12:15. Ainda temos tempo. Douvos o que teño, pero vos non estivestes aquí. Se o soubesen... Se o soubesen, dígalles que coñecen os milicianos que están desexando toparse con eles. Eu estaba moi tranquila na miña casa. Moi tranquila, coa súa bandeira e as súas ideas. Co meu marido. Que carallo foi iso? Pero que fai no medio da praza? Queredes que me fusilen a min tamén? Hostia. Teño que tiralo de aí. Non, está no medio da praza. Tedes que agocharvos. Non deixe que entre. Hola, Rosa. A igrexa está pechada, pero repicaron as campás. Estamos preguntando pola zona por se alguén viu algo. Son cartas de amor. Todos os días ás 12 fago sol as campás para que Carme as escoite. É o único xeito de que saiba que estou vivo. Iso é imposible. Estamos a moitos kilómetros. Non hai que oír. Hai que saber escoitar. Desde cando bebes viño, Rosa? Importache se miro dentro? Entra se queres, pero eu non vi nada. Xe case non soaron. Saberá que imos morrer. Algo vai mal. Ou se non soaron as campás. Soarán. Veña, vamos, aide. Soaron os disparos e foise. Como foi? Ben, Demetrio. Como están? Os máis graves están no alpendre. Doutor, sígame.
Tranquilo, mañana estaré. Que hora é? Son as 12 da mañá. Leva traballando toda a noite.